eu tiña a Cristina Pato como gaiteira, non? Pero realmente Cristina Pato é moito máis que iso. Saquei o primeiro disco en 1999 que un pouco pois cambiou toda a miña vida persoal e profesional, non? A idea de vivir en Nova York sempre foi algo que tiña moi claro que en algún momento da miña vida querería vivir aí. Porque me fixen moi popular moi pronto. Naquela época foi algo que ningún de nós, nin sequera a propia discográfica, foi capaz de prever. Un boom tan grande, sí, ¿no? Sí. De súpeto estaba en todas partes, estaba facendo como 150 concertos ao ano, Televisión Nacional, foi como un cambio de vida radical. Tiven sempre moi claro que quería hacer varias cousas, sabes? Porque se me centro solo nunha, aburrome moi pronto. Para mí a música sempre foi un pouco todo, un refuxo, un modo de vida. Ás veces queres comerte o mundo, outras veces queres estar tranquila na casa. Hoxe, en Historias Galegas en Nova York, abrimos unha porta distinta. Un episodio especial porque por primeira vez falamos na nosa lingua e facémolo coa voz dunha muller que leva Galicia polo mundo. Artista, creadora e agora tamén escritora. Ela é Cristina Pato e ven presentar a súa segunda novela, pero sobre todo ven contarnos a historia que hai detrás de quen se atreve a reinventarse. Hola, boas, aquí estamos unha vez máis nun episodio de Historias Galegas en Nova York. Hoxe estamos con quen estamos hoxe aquí? Con Cristina Pato. Estamos con Cristina Pato. Bueno, Cristina, un placer, a verdad que moitísimas gracias por estar aquí con nós. A verdad que desde o primeiro momento que conectei contigo, é verdad que tes unha vida moi axetreada, non? Porque eu non sabía moito últimamente, non, da túa vida, pero sí que cando empecé a leer un pouco todo o que fas, claro, eu tiña a Cristina Pato como gaiteira, non? Pero realmente Cristina Pato é moito máis que iso, non? Entonces, se podemos empezar un pouco de onde eres ti, de onde ves, de que parte de Galicia, non? E a partir de aí empezamos un pouco a ir vendo como son esas cousas que digo, non? De como a parte da Cristina Pato gaiteira é o que esa viaxe, non? Que ata ahora que estamos aquí na Nacional hoxe, na calle 14 en Manhattan. Creo que además West Village, que está xusto aquí, é a túa casa. Entón, bueno, vamos a empezar un pouco. De onde é Cristina Pato? Pois Cristina Pato é de Ourense, eu nací en Ourense en 1980, son filla de Dositeo, de Maruxa, que foron eles mesmos tamén emigrantes a Venezuela nos anos 50-60, que logo retornaron a Galicia nos 70 e xa quedaron ali. O meu pai era de Nogueira de Ramuín, a miña nai da Bola, é dicir, veñen os dous do rural galego, pero eu xa nací na cidade, nací en Ourense. Marchei a estudiar fora pois aos 17 anos a Barcelona coa idea de logo virme para aquí a seguir estudiando, pero polo camiño pois saquei o primeiro disco que foi un pouco que me cambiou a vida. Eu son música, fun música porque xa me retirei hai 6 anos. Saquei o primeiro disco en 1999 que un pouco pois cambiou toda a miña vida persoal e profesional, non? Tamén a miña perspectiva e as miñas prioridades. Durante uns anos pois estiven traballando única e exclusivamente niso, en ser gaiteira profesional, pero continuei cos meus estudios e no momento no que pude frear un pouquiño a miña carreira de gaiteira no ano 2002, cando se acabaron a primeira ronda de contratos discográficos, pois decidín retomar a idea que tiña cando tiña 18 anos, que era vir a estudiar aos Estados Unidos. Non viñen para aquí coa idea pois un pouco de deixar non a carreira de lado, pero si pausala un pouquiño para continuar cos meus estudios, pero logo aquí as cousas pois empezaron a ir moi ben a nivel profesional tamén. Entón tirei e así levo pois 22 anos vivindo neste barrio. Isto é increíble, non? Por eso decía, porque eu coñecía a Cristina Pato gaiteira, pero non coñecía toda esa viaxe, non? E o que me parece moi peculiar, digamos que esa parte que ti tiñas moi claro, o sea, desde os 17, 17, 18, 19 anos, xa na túa mente estaba o poder vir aquí a Estados Unidos a seguir estudiando. Bueno, son varias cousas, non? Eu son pianista de formación, o sea, a gaita sempre foi a miña paixón, pero na miña xeración, pois a formación académica de gaita realmente non estaba como está hoxe, non? Que está nos conservatorios, que podes ter un título superior. Entón a miña formación musical oficial era como pianista clásica.
Tiven a sorte de coñecer a un pianista, un profesor que estaba aquí nos Estados Unidos, que é Luis de Moura Castro, que foi o que seguín a Barcelona e o que me invitou tamén pois, a vir a estudiar aquí. E foi un pouco esa idea, non? De poder seguir estudiando con él e despois de vir a cidade que era a cidade dos meus soños, non? Porque, bueno, fui un fan... Bueno, todos pasamos por moitas etapas, sí. Eu teño 45 anos, pero esos 16, 17, 18, pois era Andy Warhol, os Ramones, eran todas as corrientes musicais, culturais e literarias que se movían neste barrio, sí. Eran as miñas paixóns. Entón, a idea de vivir en Nova York sempre foi algo que tiña moi claro que en algún momento da miña vida querería vivir aquí, non? Que me iba a dicir ao final que iba a acabar aquí máis da metade da miña vida ou casi creando unha vida paralela aquí. No, pois é moi curioso tamén porque eu, na miña historia de vida, tamén tiña sempre moi claro a oportunidade, bueno, comentábamos antes cando nos coñecimos, non? Que esa parte que quería facer unha experiencia tamén fora ca familia, e sempre tiven como esta parte tamén de Estados Unidos, non? De poder vir aquí por moitas cousas, porque parece que isto sempre une con moitos temas, no teu caso ca música, eu sempre con esa parte, tamén un pouco da música, outro estilo de música, pero tamén con moitas outras cosas que, ahora mismo, por exemplo, por meus fillos, non? Como é o idioma, etc. Eso, pero quero sí que, ahora, é verdad que non sabía toda esa faceta, xa un pouco vendo antes de, preparando a entrevista, ¿no? Antes de estar hoxe aquí contigo, sí que esa parte toda de pianista, etcétera, xa salindo un pouco de esa parte de gaiteiro, como esa, porque ti estabas como, eras moi recoñecida, ¿no? Pola xente, como a Cristina Pato gaiteira, non? Pero eso, todo ese viaxe que ahora, o que dices ti, ¿no? Xa levas mitad da túa vida, non? Creo que dices máis da mitad da túa vida aquí. Como foi sair dese, non sei como dicir, etiqueta ou estereotipo, se a houbo, que igual non a houbo, non? Pero como foi? Como ese paso ou ese cambio? Dis no pasado? Sí, no pasado. Bueno, creo que todos temos varias versións de nós. Totalmente. Que habitan de xeito paralelo, dependendo do contexto no que nos movamos, non? Para min a gaiteira e a pianista e a filla e a irmá e a moza e a muller eran a mesma persoa, pero depende como se acheguen a ti, pois solo coñecen esa parte de ti nese momento, non? Para mí non había un conflicto interior, é dicir, pois sí, a gaiteira, o conflicto que xurdeu foi porque me fixen moi popular moi pronto, non? Que neses anos foron, non sei cantos anos tes ti. Este año vou facer 44, entonces estamos máis ou menos na mesma. Claro, o sea, naquela época foi algo que ningún de nós, nin siquiera a propia discográfica, foi capaz de prever como foi un boom tan grande. Sí, ¿no? sí, Desde Supeto estaba en todas partes, estaba facendo como 150 concertos ao ano, televisión nacional, xiras internacionais, o sea, foi como un cambio de vida radical. Entón, eso sí que provocou un cambio en min con respecto a, ostras, espera, que isto non é unha parte de min agora, isto acaba de convertirse en todo. Totalmente. ¿no? Entón, sí que a miña nai nese sentido sabía ela, a muller da aldea, que ela non tuvo acceso, Maruxa, que ela nunca tuvo un acceso a unha educación formal, sempre nos obligou as súas 4 fillas a fagas o que fagas, acaba a carreira, non? Entón foi o único pero que lle puso a discográfica no momento, porque ao final era casi menor de idade cando empecé a traballar con eles, foi que me deixaran rematar os estudios. Non? Entón, tiven a sorte de ter a obrigación non de, bueno, pues de seguir traballando como gaiteira a nivel público e profesional, pero de seguir sendo estudiante, non? Foi algo que continuei, ainda continuo hoxe en día, non? Esa pasión por querer aprender. Entón, para min, volvendo á pregunta, pois o estereotipo é algo que non o decides ti, non? O estereotipo está na mente de outras persoas, non? Entón, os que me coñeceron como gaiteira, pois esa versión que teñen de min, o que me coñeceron como pianista, que teñen de mí, os que me coñecen hoxe, pois como profe ou como o que sexa que fago hoxe, pois a mi grande parte das veces, especialmente neste país, pois non, nin siquiera son conscientes dunha vida anterior, non? E para min iso é moi bonito, porque te axuda a evitar todas as túas versións e a cuestionalas e a xulgalas tamén. Encántame isto que acabas de decir. Hai como dúas cousas que quero... Ahora iremos á parte das túas irmás, non? Tamén porque non sabía, primeiro que tiñas, non, que erades 4, gústame moito eso que dixeches, pero precisamente esa parte que comentas ahora, non, de que
como a xente aquí non ten tanta... Pode ser quen queira ser, non? Eso encántame, porque é algo que levamos aquí pois case 3 anos, non? Desde que fixemos o cambio cos nosos fillos. Entonces podes buscar todos os rexistros que queiras, non? Neses rexistros ahora mismo, en que punto estás? Estás na parte de dando clases, porque levamos xa meses en contacto, isto dende que me puse en contacto con Cristina a primeira vez, e das clases como por moitos sitios de Estados Unidos, non? As clases son específicas de piano, son de todo, o sea, música en xeral. Como é esa parte? Como é esa parte do que o teu traballo, o que te ocupa, non? E disfrutas hoxe en día nos Estados Unidos? Pois mira, para facer unha historia longa, Sí. reducindo un pouquiño, Sí. nos últimos 15 anos así da miña carreira profesional eu traballaba cunha organización que se chama Silk Road Project, que foi fundada polo violonchelista Yo-Yo Ma. Esa organización estaba aloxada en residencia na Universidade de Harvard. Nos primeiros anos desas residencias empecé a traballar como asesora de educación tamén, ademais de músico, asesora de educación. A visión de Yo-Yo Ma, o violonchelista, era que a música e as artes en xeral poden ser que o que son, non? Unha ponte de conexión entre diferentes culturas, como era a organización que fundou, pero tamén entre diferentes disciplinas. Entón, pouco a pouco, me empecé a especializar en conectar as ciencias coas humanidades a través das artes e a formar proxectos educativos nos que puidesen colaborar estudiantes de bioloxía ou de neurociencia con estudiantes de antropoloxía ou de historia, non? Pouco a pouco fun atopando niso unha pasión que non sabía que eu tiña, non? A da docencia sempre a tive, non? Levo ensinando toda a miña vida, pero a de xuntar disciplinas, que é algo un pouco parecido ao que facía como músico, non? Xuntar tamén estilos musicais a través dos meus instrumentos, foi algo que naceu gracias á visión de Yo-Yo Ma e que cos anos foron me invitando a diferentes universidades a sacar proxectos adiante. Moitos deses proxectos están relacionados ca memoria, ca perda da memoria cognitiva relacionada ca enfermidade da miña nai, que ten unha demencia, pero tamén ca perda da memoria cultural, non? Que é algo que estamos a vivir, en moitos países, especialmente neste no noso, que se viviu varias veces e que tendemos a repetilo. Entón, o que fago é xuntar profesores de diferentes departamentos, por exemplo, na Universidade de California, Santa Bárbara, onde estou hoxe como profesora visitante, xunto o departamento de neurociencia, co de arte pública, co de teatro, co de socioloxía, co de xeografía, para explorar estes temas que de algún xeito tocan a todas as disciplinas, pero desde o punto de vista desde esas disciplinas, non? Ou na Universidade de Harvard, onde traballo cunha pediatra que é a codirectora da Iniciativa de Artes e Humanidades para a Escola de Medicina ali na universidade, e o que temos son estudiantes que están a explorar o papel das artes na medicina, non? Todos estes proxectos que xa están aí, non? Como a danza para pacientes de Parkinson ou a música para pacientes con demencia, ou a facer arte coas mãos ou música tamén para pacientes con algún tipo de estrés postraumático, e o que facemos é un pouco recopilar toda a literatura que hai sobre o tema e axudar os estudiantes os estudiantes de medicina, non? A ver que hai outros xeitos tamén de integrar as súas pasións nas artes, na súa próxima profesión. Entón, o que fago, realmente non ensino música, pero si é algo que, iso foi unha decisión que tomei hai 15 anos, e o que fago é intentar transferir todas esas cualidades que aprendín como músico, non? A colaboración, a flexibilidade, a creatividade, a innovación, e poñelas nesta intersección, non? Que hai entre as ciencias e humanidades neste país, e este espacio que hai tamén para artistas como a min, que poidamos desenvolver proxectos deste ámbito e axudar as universidades tamén a crear outro xeito de integrar as artes na educación. Que bonito. Entonces, claro, é verdad que da música, o sea, liga con moitos dos campos, no? Artes, humanidades, etc. Entonces tamén
que gustoume moito cando vin, cando nos pasaches todo para un pouco, no, esa parte de o research, no, antes de ter esta entrevista. Bueno, porque o que tengo, ser un personaxe público, hai moitas versións de ti por aí, entón sempre prefiro pasar a oficial encántame para porque que non acaben, pois eso, un artigo da Wikipedia que sabemos que escribir. Totalmente, encántame porque é verdade que esa parte tamén de ligada ao tema da enfermidade da túa nai, non? Que está moito, non, neses campos todos que ti hoxe en día traballas aquí. É solamente na Universidade de California ou estás en noutras universidades tamén ao largo do país? Agora mesmo estou de profesora visitante na Universidade de California en Santa Bárbara, porque a Universidade de California ten varios campus polo estado. Eu estou no de Santa Bárbara traballando con un neurocientífico que se chama Ken Kosick, que é un dos grandes nomes dentro da investigación do Alzheimer. E despois estou na Universidade de Harvard, aquí en Boston. En Boston. Tamén, pero aí estou colaborando con esta pediatra dentro da iniciativa de Mind Brain Behavior, que é un programa interdisciplinario que xa está deseñado para proxectos deste tipo. Pareceme increíble, o sea, porque é verdad que como conectar, non? E como esa parte dos diferentes rexistros, non? Que ti decías, pode ser que queiras ser e podes levar, non, as cousas ata donde queiras, por eso esa parte de como empezou, non, a túa vida desde que estabas, que Maruxa, non, decía, ti tes que estudiar, independientemente que tiveses ese boom, non, nos primeiros anos como gaitero, como pianista, como moitos rexistros musicais, e ata onde levaches todo eso. Cal foi en concreto, inda que xa o leín, pero cal foi en concreto o campo no que ti te especializaste, o que estudiaches? Eu estudiei piano. Sí, o que me trouxo aquí foi facer un doutoramento. Aquí pois hai un tipo de doutoramento que é como máis práctico, non? Hai, chamase Doctor of Musical Arts, dentro do piano unha especialidade que se chama Collaborative Piano, que é pianista acompañante, todo o repertorio de cámara, todo o repertorio vocal, non? Esa foi a miña formación académica e foi tamén un pouco que me leva a traballar con Yo-Yo Ma, o feito de que podía navegar entre dous mundos, como era a gaita galega e o piano clásico, o sea, unha tradición que históricamente era unha tradición oral, a gaita galega, e o piano clásico que, como entendemos hoxe en día, pois era máis unha tradición académica. Entón, o poder navegar entre eses dous mundos foi o que me axudou tamén a poder traballar con a organización así, e bueno, foi algo orgánico, non? É dicir, se o soñara non sería nin capaz de soñar algo así, non? Para min, volvendo ao que dicías de que especialmente nesta cidade pode ser varias cousas a vez, dá a unha liberdade de poder dicir, ostras, pois neste momento quero centrarme un pouco máis nisto, sen ter que pedir disculpas por iso, non? De vou probar, e se non me sae ben, pois cambiamos, intentamos outra cousa, non? Que é algo que para min, pois bueno, son filla de migrantes que probaron varias vidas, como moitos de nós, simplemente que naquela xeración era por supervivencia, non sei máis por paixón, pero o meu pai foi carpinteiro, reloxeiro, vendedor ambulante, andaba con marcos de cuadros, vendendo fotos como se facía, é dicir, tuvo moitas profesións, pero realmente ninguna delas definía o que era o meu pai, non? E para mí eso sempre foi algo que levei comigo, non? A mí me define ser gaiteira, me define ser música, me define, pois agora son escritora, non? Ou ser profe. Si que tiven sempre moi claro que quería hacer varias cousas, sabes? Porque se me centro solo nunha, aburrome moi pronto. Entón, intentei construir un tipo de vida que me axudara a poder seguir así. Entón, son profe, pero non son profe full time. O sea, de aquí os espacios para profesores están moi definidos, o sea, estou dando un trimestre ao ano, de xaneiro a marzo estou en California, despois dou este curso na Universidade aquí, e xa está, o sea, o resto do ano dedícome a escribir, fago tamén producións para outros artistas, pero quero ser, teño pois tamén o privilexio de poder ser un pouco a dona do meu tempo. Eso é o máis importante, o ser os donos, o facer sempre algo
que nos que nos guste, e ser porque a vida máis importante, creo que o máis importante para todos é comprar tempo, non? E eso xustamente é o que estás facendo. E agora xa me gusta moito porque xusto cando Cristina chegou hoxe fixome este regalo, vale? Que é o novo libro dela, que é a faceta como escritora fora de foco. Entonces, o primeiro, moitísimas gracias polo regalo. Gustaríame un pouco que me digas, non? De que trata, o sacar esta faceta, como é esta faceta de escritora de Cristina Pato? Bueno, pois eu empecé hai agora, Petris, pois 11 anos, publicando primeiro para El Correo Gallego, unha columna quincenal, e logo para La Voz de Galicia, que vai facer o ano que ven, vai facer 10 anos que traballo con eles, cunha columna semanal que aparece na contraportada da Voz de Galicia todos os domingos, non? Eso foi un pouco a miña primeira carreira como escritora a nivel profesional. Profesional, sí. Levo escribindo toda a miña vida, máis para min que para outra cousa, pero sí, o que me levou a escribir xa de xeito máis rutinario foi pois, a enfermedade da miña nai. Cando empecé a ver un pouco o que estaba a pasar, a música deixou de servirme do mesmo xeito que me servía antes, non? Para mí a música sempre foi un pouco todo, un refuxo, un modo de vida, unha diversión, pero tamén unha escapada, non? Dámame todo, salvoume a vida miles de veces. De súpeto, pois toda esa vida deixou de ter ese sentido, non? Bueno, a miña nai ainda está con nós, está moi ben, unha demencia frontotemporal, leva 14 anos xa diagnosticada, pero no principio desa diagnosis, cando as cousas ainda non sabíamos moi ben que eran e estaba sin tratar, pois que, bueno, para todos os que estean con familiares con deterioro cognitivo, pois eses momentos se cadra moitas veces son os máis complexos. En ese momento foi cando empecé un pouco a escribir a diario, non? Pois pequenas perlas, momentos que vivía ca miña nai que me facían reflexionar sobre quen somos, que parte nos queda con nós cando perdemos a memoria ou cando perdemos outro xeito de entendernos, non? E aí é como comecei a escribir, logo intentei un pouco adaptar esa faceta pois a miña vida de músico, porque era realmente a vida de músico que me daba de comer, escribindo pois unha peza de música de cámara que tiña tamén unha parte falada, e bueno, pouco a pouco fume decatando de que ese espacio que ocupaba a música na miña vida empezou non a ocupar a escrita, non? Ese querer estar todos os días tocando, empezou a ser querer estar todos os días lendo ou escribindo, e chegou un momento no que tiven tamén que tomar unha decisión a nivel persoal, non? De cando xa non queres estar facendo algo e esa profesión é unha profesión tamén un pouco de servicio, non? Porque estás de cara ao público e etc. Chegou un momento no que dixen ou paro agora ou voume facer infeliz eu e os que me veñen a ver, non? Entón foi un pouco o que me leva no ano 2020 a retirarme dos escenarios e a centrarme nas miñas outras vidas, non máis. E este libro, precisamente, esta miña segunda novela, este libro, vou poñer aí para que quede claro, fora de foco, publicado ca editorial Galaxia, en galego, pois nace un pouco de todas as preguntas que me fixen a partir desa retirada. E aínda que é unha obra de ficción, sí que está baseada en toda esa realidade que xorde cando rompes por completo con unha versión de ti que se entende fora de ti, non? Narra a historia de Marieta Carracedo, que é unha xornalista de Madrid que se obsesiona cunha fotógrafa de rúa, unha fotógrafa neoyorquina, ela cree, pero que realmente é de orixe galega, Beisil Cancela, e que se obsesiona con ela pois, porque esta muller, no mellor momento da súa carreira, decide non só pois, retirarse, non, da vida pública, sino que tamén desfacerse da súa obra, ata tal punto pois, de loitar cas galerías de arte e cos museos para que retiren a súa obra dos espacios públicos, non? Marieta Carracedo pois, o que intenta é averiguar por que unha persoa no mellor momento da súa carreira decide desfacerse de si mesma para comenzar outra vida, e se esa outra vida a fixo máis feliz ou non,
En esa busca de Basil Cancela, pues Marieta, ela mesma, pues tamén entre os 40 e 50 anos, empeza a facerse esas preguntas a si mesma, non? Se este é o tipo de vida que quero levar, e bueno, é un pouco unha reflexión entre a relación entre a vida e o traballo, non? A vida pública e a vida privada, e tamén sobre o ritmo de vida moderno, non? En que momento das nosas vidas aceptamos que este ritmo é o ritmo ideal para sobrevivir e en que momento deixamos de cuestionar outros xeitos de estar no mundo. A novela navega, sobre todo, entre o West Village de Nova York, porque é onde mora Basil Cancela e onde acaba un pouco Marieta pois revoloteando ao redor dela e toma prestadas moitas das historias dos personaxes do West Village que están tamén relacionados pois coa migración galega nos Estados Unidos. Fala moito desas historias da migración galega e a migración española en xeral, non? Sí, sí. Pero, bueno, centreime máis na galega, que é a que máis coñezo. Sí. Tendo un pouco de centro, pois o restaurante Sevilla, na West Fork con Charles, que é un pouco pois, o centro de reunión destas protagonistas. Deseando xa empezar a ler, o sea que moitas gracias polo regalo. Moitas gracias. Entón, ahora decías, hai como dúas cousas importantes polas que quero seguir. Unha, que significa o West Village para ti aquí, non? Porque é verdade, estamos falando ahora en concreto da historia de Fora de Foco, da túa segunda novela, pero ti levas vivindo moitos anos aquí e concretamente neste barrio, non? No West Village. Que significa para ti? Porque é verdade que é algo como para as persoas que non levamos tanto aquí, máis bohemio, non? Hai esa parte, pero xa o podes sentir, non? Cando estás andando nas calles, o tipo de restaurantes, non? Ou tendas onde comprar. Pero que significa para ti o West Village aquí? Este libro é un pouco tamén unha pequena carta de amor ao West Village, non? Que significa para min, bueno, transportando a elas, pero sí que é unha carta de amor a un barrio que tamén viví moitas vidas a vez, porque, bueno, para os que nos estean escoitando desde fora, o West Village está na parte de Manhattan, pois ao oeste do Greenwich Village, que tira como cara ao río. É dicir, ten moitas historias encadenadas de moitas vidas posibles, pero para min foi pois, o centro neurálxico da cultura bohemia, xa non só de Nova York, sino en xeral de todos os movimentos culturais que naceron nesta cidade pois durante os anos 40, 50, 60, pero tamén remontándose anterior, non? Viviu moitas vidas. O West Village de hoxe en día xa é moi diferente o West Village no que nos mudamos xa, máis eu eso hai 22 anos, non? É o que pasa pois en moitos outros lugares. O máis bonito do West Village, que é un barrio, está protegido, os edificios son baixiños, ten vida de pueblo, realmente, o sea, eu coñezo os meus veciños, coñezo a xente dos bares, bueno, os que sobreviven, non? Porque os que non son propietarios dos seus locales, pois, os alquileres van subindo e van marchando moitos dos históricos. Pero, bueno, o barrio, pois foi o barrio pois de Edward Hopper, pois de John Lennon e Yoko Ono, de James Jacobs, de Bob Dylan, de Jason Pollock, de Patti Smith, é dicir, de todos os espectros posibles dos mundos culturais, pero tamén foi un barrio de moita emigración, porque están aí ao lado o río Hudson, que hoxe pois é un parque fermosísimo para andar por el, pero no seu momento pois eran os piers, como se dice? Os embarcadoiros onde chegábamos os barcos, os grandes barcos. Claro, moita emigración galega entra por aí, literalmente. Moitos dos hotéis que servían a mariñeiros e a migrantes, todo iso eran hotéis rexentados por españois, moitos deles tamén galegos. O meu edificio, un edificio dun galego, que é propietario de varios edificios do barrio, un dos edificios míticos do West Village foi un hotel tamén que exerceu tamén de axencia de viaxes para moito. É dicir, hai varias historias aí, non? Antes, que neste libro un pouco que falo é dese paralelismo, non? De como convivían estes emigrantes recién chegados que viñan a buscar unha vida mellor, viñan a escaparse, non? A historia deste lugar da Nacional tamén é unha historia tamén relacionada coa vida política do noso país, non? Entón, non podemos esquecer que
no momento que isto era Little Spain, non? Que a Rúa 14 se cortaba para o tráfico para o Día de Santiago, que toda esta rúa eran pois tendas e restaurantes de emigrantes españois, moitos deles galegos, pero de todas as partes de España. Todo eso está relacionado pues, con ese río, con esas rutas, pero que nese momento tamén están pasando todos estes movimentos culturais e sociais que nacen neste barrio, pues desde o movimento LGTBI+, até o movimento de Jane Jacobs, no? de crear cidades máis humanas, até os movimentos literarios, musicais e artísticos que nacen aquí. Entón, para mí era como, eu quero estar aí, todos os meus ídolos viviron aí, naceron aí, se mudaron aí. Claro, era un barrio moi diferente, pero todos eles conviviron con esta outra realidade que conviven os galegos, e de aí nace un pouco este libro, non? Que falar iso. É que son moitas historias diferentes, pero que ao final confluyen moitas nunha mesma, non? E sí que quero pasar agora, nombraches antes unha cousa que ainda falando cun amigo meu de Galicia esta semana, o dicía, non? O ritmo de vida, de como está cambiando, non? E que parece que todos temos que seguir un patrón, non? E que se non estamos nese ritmo, entonces estás fora, non? Como digamos do que se espera, non? Como crees que eso para ti, non? En que punto estás, non? Deixaste levar niso ou ti sabes moi ben como coller e dicir, non, estas son as cousas que quero facer, as cousas que quero, os proxectos, etc. E non me deixo levar, porque é verdade que é un pouco o atropello, non? De que todos temos que estar, como diría eu, xenerando, non, todo o rato, e se non xa estás fora do xogo, poderíamos decir, non? Como ves ti? Bueno, hai varios factores aí. Por unha parte está o privilexio de poder facelo, sabes? De non ter que andar correndo para sobrevivir, non? Si falamos xa a nivel profesional, pois que supoño que no teu caso tamén, que pudimos escoller a profesión que temos e que pudemos crecer nela, chega un momento no que te cuestionas que tipo de vida queres crear para ti mesmo nos seguintes 10 anos. Para min é un privilexio, é dicir, eu puiden facerme esas preguntas, frear a miña carreira, porque tamén tiña outro xeito de soportarme económicamente, e dedicarme a ese outro xeito porque me iba a ofrecer un tipo de vida máis lenta, máis pausada, e máis acorde cos valores que fun adquirindo cos anos, non? Igual que entre os 18 e os 28, estar fora da casa 10 meses o ano dame máis ou menos igual, os 38 eso empezou a pesarme moitísimo, non? Entón empezas a dicir, ostras, espera, quero estar fora da casa 10 meses o ano para o resto da miña vida, ou quero pasar un pouco máis de tempo co meu marido, ou ca miña nai, ou cas miñas irmás. E foi aí un pouco a decisión. Hai profesións que te permiten facer as dúas cousas, hai outras que non tanto. Eu fun intérprete, sobre todo, é dicir, eu gañaba os meus cartos subindo un escenario. Entón, hai outros xeitos de vivir na música, pois como poden ser os compositores ou produtores que teñen outro xeito de xerar tangibles, non? Tangibles, sí. Dereitos de autor, etc. Pero para un intérprete estar no escenario, estar no escenario é dicir estar sempre fora, non? Entón chegou un momento que, bueno, gracias a miña nai tamén, e poder ter esa outra formación que avalaba outra vida fora dos escenarios, me puiden permitir afastarme e construir unha vida moi diferente, na que podo estar con meu marido sempre, ou ca miña nai cando me dé a gana, pois agora marcho a pasar eses 3 meses con ela ali a Galicia, pero bueno, foi unha decisión que non que tomase dun día para outro, que pouco a pouco fun sentindo que este ritmo de vida xa non era para min, que non hai nada malo ou bo nel, é simplemente que un ten que saber máis ou menos onde se atopa a nivel vital e que quere facer con ese momento. E as miñas prioridades dos 18 e dos 28, os 38 cambiaron radicalmente, entón foi aí cando empecé a construir outro xeito de estar, ver se era factible, se podía realmente vivir diso, e pouco a pouco pois me fun afastando ata que tomei unha decisión non tan radical como da miña protagonista, pero sí que
literalmente deixei de tocar. Tocar. Xa non a nivel público, senón tamén a nivel privado. Ahora estabas comentando que vas a Galicia, non? Entón vou a ir a esa parte que decía que quería retomar na entrevista das túas irmás, non? Elas siguen vivindo en Galicia, elas están ca túa nai, agora cando vas pasas moito tempo con elas, porque para min unha das cousas que máis, non, desta parte de emigrar a familia, non? A familia e a comida de Galicia, non? Pero cal é esa parte, non, de agora volver e como ese vínculo, non, que da túa Galicia, ca túa familia, ca túa xente, cos teus amigos, como é eso? Bueno, primeiro que estou casada con outro de Ourense. Vale, que Xan está xusto aquí tamén como a miña muller, sí. Entón, os dous viñemos xuntos xa, e todas as nosas familias están ali, o sea, non temos ningún vínculo familiar aquí, pero xa temos moitos vínculos afectivos porque son moitos anos. Somos 4 irmás, eu son a pequena das 4, a maior vive en Madrid, a segunda vive nunha aldea do rural de Ourense e a terceira, Raquel, é a que vive pois, máis cerca da miña nai, non? Que para min volver a Galicia é basicamente a miña outra vida, non? É como unha vida paralela, e volver a miña nai e as miñas irmás, non? Sí que se crearon moitos vínculos profesionais durante todos estes anos, pero para min o máis bonito é poder pasar tempo con elas, na miña casa do pueblo, é máis un tempo de calidad, de xuntarnos. Son dous ritmos casi opostos, o de Nova York e Galicia, pero eu penso que preciso os dous, e que despois de tantos anos fora, ou dentro, ou no medio, xa entendín que vou ser sempre unha ciudadana de entre medias, non? Que sempre serei medio de aquí e medio de alá, porque xa adoptamos moitos xeitos de ser que son de aquí a alá e moitos de alá a aquí, e que tamén estando nese lugar entre medias, parecido tamén o que fago pois, co tema da docencia, aprendes moito, porque ao final non sintes que te teña que definir o feito de que estás emigrada ou que marchaches fora, senón pois, que acabas estando un pouco como din aquí, non? Como no borde da silla sempre, non? Como intentando aprender o máximo posible dos dous xeitos de estar no mundo e adaptándote a como van cambiando estas dúas realidades. Que lle dirías, por exemplo, a alguén de Galicia, non? Que crees que igual, que eu creo, eu teño como outra a perspectiva, non? Ahora cada vez que vamos, que ainda estivemos ahora fai 2 ou 3 semanas alá, como que digo, parece que aquí a vida vai tan rápido, non? Que queres como volver a esa parte máis de o que tes alá, non? Desa parte máis, todo máis tranquilo, sosegado, que ao final o día a día dos traballos se dá igual que estés en Nova York, en Galicia, donde sea, non? Pero, que lle dirías a alguén de Galicia, por exemplo, non? Que está pensando, non, en decir, pois vou sair, vou comerme o mundo, non, quero ver outras cousas, non, como a ti che pasou no momento e tiñas moi claro aquí, como a mí me pasou cando tiña 21 anos que me fun a Londres, depois Madrid e depois aquí, pero que lle dirías a alguén así como un consello, non, que crees que sería un bo consello desde a experiencia de Cristina Pato como emigrante? Non sei moi ben que son eu para dar consellos, pero a ver, dúas cousas. Cada un construe a vida que pode, como pode, onde pode, iso primeiro. Hai unha grande diferencia entre a emigración dos meus pais e a miña, que eles emigraron porque tiñan que emigrar, non había outro xeito de existir naquel momento para eles. Eu emigrei porque puiden facelo, porque tiña ese soño de vivir noutra parte do mundo, de seguir un ideal, fun construindo esa vida. Que pasa? Polo camiño van cambiando as prioridades, e tamén tens que ter sorte, moita sorte. E iso é algo que pois, eu tive a sorte de ter moitísima. Cando me viñen para aquí, viñemos pois, como veñen todos os estudiantes, eu tive a sorte pois, de vir cunha beca, non? Despois na universidade na que estaba, unha beca da Fundación Barrio de la Maza, ademais, mentras estaba na universidade, pois coñezo a un compositor, Osvaldo Golijov, que é o que me leva logo a traballar con Yo-Yo Ma. Con Yo-Yo Ma, pois, cambiame a vida radicalmente, porque por fin podo xuntar
a miña paixón pola música clásica con miña paixón polo folclore, non? Con este Silk Road. E gracias a eles, pois tamén me meto no mundo da docencia, conectando disciplinas a través das artes. Gracias a iso, pois empezou a escribir xa un pouco máis en serio. A enfermidade da miña nai me axuda a ver o mundo e a realidade máis de un xeito un poquinho máis real. Bueno, e a morte do meu pai e todo o que pasa alrededor da vida de cada un, non? Que consello de daría a alguén? Pois non teño nin idea, pero coido que rodearse de xente boa para min é o mellor consello que cada un pode recibir, non? Porque as circunstancias de cada un son moi diferentes. Se alguén ten unha idea de querer marchar, pois porque quere seguir aprendendo, e ás veces o medo pois nos paraliza, rodearse de xente boa sempre nos vai axudar a un pouco superar ese medo e a ver ata onde podes chegar, non? E a vida vai cambiando, a saúde de cada un vai cambiando, e a nivel persoal, pois, ás veces queres comerte o mundo, outras veces queres estar tranquila na casa, non? Eu agora construir unha vida en Nova York bastante parecida a que teño en Galicia, teño unha vida moi tranquila, e é unha cuestión, pois, quizáis como lle pasa aquí ás protagonistas, que, pois, cando se acaba a ambición, empezas a ver cal é a túa vida, que tipo de vida queres ter. Entón, non sei, quizáis o consello sexa, por suposto, pois, non deixar de ser curioso, non? Que a curiosidade un pouco nos axude a navegar polo mundo e rodearse de xente boa. A verdade que é moi bo, decías, non sou un quen, non para dar un consello, pero é moi bo consello, porque creo, además dixeches unha cousa moi importante, que na miña experiencia ahora, cando nos mudamos aquí, tamén creo que tens que estar, aparte de ter esa curiosidade, ambición, eso é a base, non? Para poder chegar a conseguir cousas, non? Pero aínda que teñas todo iso, despois tes a sorte tamén xoga un papel moi importante. No meu caso xogou, porque era a terceira vez que estaba nun proceso para irme fora de España coa compañía, e non pasou a primeira, non pasou a segunda, pasou porque a terceira había o que querían de min, era como as persoas cuadraban. Entonces iso gustame porque é verdad, aparte de ter sempre que o máis importante é a curiosidade, a ambición, pero sí que a sorte xoga un papel importante, que supoño en toda a túa carreira tamén xoga un papel. Moitísima sorte, claro. moitísima. Bueno, para ir un pouco cerrando, non todo, despois de todo este recorrido vital, non? De todos estos anos xa vivindo aquí en Nova York, que ademais viaxeando, estando noutras partes tamén do país con esa carreira xa como máis de docencia, non? Escritora, moitas facetas. Que crees que son as cousas que lle faltan a Cristina Pato? Ou hai algunha que falta? Ou crees que xa esta viaxe de Cristina, gústame moito o que dixeches agora, teño xa a miña vida moi, como buscaches xa a vida que realmente queres, non tanto aquí en Nova York, no West Village, como en Galicia, non? Alá en Ourense. Faltalle algo máis a Cristina Pato na vida para digamos, esa tero todo, ou xa crees que ahora mismo ese punto no que estás é o que realmente o que buscas? É que non sei moi ben que é o que telo todo. Claro. Teño 45 anos, supoño que dentro de 5 anos, ou de 10, ou de 15, terei outras prioridades na vida. Entón, o que sí que me gustaría sería ser capaz de poder cuestionar as decisións que tomamos a veces de xeito automático, non? Que faz porque tes que facelas ou porque che obliga a profesión a facelas. Hoxe en día é unha vida moi pequeniña que me deseñei, que poder estar escribindo a meirande parte do ano, poder pasar tempo e colaborar tamén pois no traballo do meu marido, que é fotógrafo, e co que traballo tamén a nivel producción, e poder dar clase mentras me apaixone dar clase, porque tamén é como os escenarios, cando deixa de tirar de ti non é unha profesión fácil, non? Entón, non sei que quererei dentro de 10 anos, se acaso pois xa quedamos, xa miramos a ver que é o que nos falta por facer. Eso encantaríame. Pois, dúas cousas que quería decir antes de terminar. Moitísimas grazas, Cristina,
un placer estar contigo aquí, coñecerte en persoa finalmente. Gracias a vos, a ti, a Virginia. E tamén Xan, que está tamén por aquí detrás, moitas grazas. Ahora vamos a comer aquí na Nacional, os catro. Porque viñan, a mí porque me dixen que imos comer antes ou despois imos comer, esa é toda a razón. Exacto, entón, moitísimas grazas e que deseando un pouco que volvamos a quedar dentro dun tempo, ver en que punto estamos os dous e volver a ter unha conversación que, a verdad, gústame. É o primeiro dos episodios do podcast de Historias Galegas en Nova York que facemos en galego, non? Sí. E quero agradecerche, porque gústame moito, non, esa parte de incluso para min, que levo máis da miña vida xa fora tamén, porque marchei con 21 a Londres, non? E xa Londres, como dicía, Londres, Madrid, agora Nova York, e vou facer 44. Gústame moito seguir mantendo, non, esa parte da lingua. Decíalle antes de empezar a Cristina, igual vai haber algunha palabra que a nivel lingüístico eu xa non teña, pero a verdad que agradezoche moito o facer esta entrevista na nosa lingua, porque é algo que temos que entre todos intentar que isto perdure, non por moitos... E aparte que é algo moi bonito, non sei se che pasa a ti, pero eu fíxeme galego falante tarde, non? Porque son filla de xente do rural que decidiu que entre eles falaban en galego, pero que as fillas falaban sempre en castelán, non? Entón foi xa máis como unha cuestión de pero por que estás todo o día falando galego entre vós e con nós sempre, e que dá igual, ainda hoxe que a miña nai, non? Pero bueno, forma parte da nosa identidade cultural, pero sí que, volvendo ao tema de ser varias cousas a vez, eu teño unha versión de mí mesma, como temos todos os que nos movemos en diferentes mundos, a que fala inglés non ten nada que ver ca Cris que fala español, nin ca Cris que fala galego, non? E para min é algo moi... É algo moi importante, como se di, acknowledge, como aceptar, no? sí. O feito de que, ostras, se vou falar da miña carreira en galego. Como non? confirmar, sí, como confirmar iso. Sí, é como que é moi interesante e aparte que, bueno, hai algo moi bonito que sí que espero que si sigues facendo entrevistas especialmente a xente máis maior, a xente pois de 80 anos ou emigrantes. Neso estamos intentando. Eu, para mí, unha das cousas máis bonitas, falando de sorte, de rodearse de xente boa, eu cando cheguei a este país, que chegamos sin nada, tive moita sorte porque moitos dos emigrantes que xa levaban aquí 50 anos, 60 anos, me abriron as portas ás súas casas, nos acolleron, nos abrazaron como se fóramos fillos seus. Eu tiña 25 anos cando viñen oficialmente, ainda que a primeira vez viñe con 22, para quedar, pero morreu o meu pai, unha historia moi larga, pero cando empecé así xa a vivir aquí, eran entre os 23 e 25, e foron os emigrantes que xa están aquí, que tiveron moita, bueno, que lles foi ben na vida, que nos abriron as portas a súa casa. Ti non sabes o bonito que escoitar a falar os emigrantes que adoptaron unha lingua completamente diferente á súa. Dicir, pois pola miña profesión de gaiteira, me movín por moitos países tamén da América Latina, e un emigrante que vive nun país no que tamén se fala español, pois o galego como que vai evolucionando, non? Co español do país. Neste país parece que o galego, que especialmente estes emigrantes de 80, 90 anos, cantos anos ten bienvenido hoxe, 90, 95, como que o galego quedou nunha cápsula do tempo no momento que marcharon. E é bonitísimo, porque ás veces, pois se nós non facemos o esforzo de falar con eles en galego, mellor eles van cambiar castellano, pois porque é unha cuestión generacional ou cultural desa xeración. Pero no momento que empezan a falar galego, ás veces, de verdad que rompía a chorar, porque era como unha cápsula, un acento, unha dicción, unhas palabras que a última vez que lle escoitara era o meu abuelo, sabes? Que é moi bonito, porque no momento que se normalizou a lingua e que empeza a Televisión de Galicia, todos os galegos máis ou menos vamos adaptando a lingua, o mesmo galego. Pero es que se viñeron para aquí, é como unha cápsula, o tempo é fermosísimo. Encántame que terminemos con este tema, non? Porque é verdad que eu sigo acórdome desas conversacións cos meus abuelos, cos meus avós, non sempre en galego. Meus pais siguen falando eles en galego, con eles fago cando falo eu solo, ou ainda outro día que estamos con as amigas que viñeron de Madrid, eu estaba falando en galego con eles,
Pero xa que agora dixeches isto, vamos a intentar tamén desa parte que da xente que ti coñeces aquí, non? Que podamos tamén seguir facendo máis historias no podcast, entrevistas a esta xente, para esa parte do galego, non? Que me gusta moito do que dices, de que se quedou a cápsula do tempo e a nivel lingüístico non ten nada que ver co que todos fomos, non? Porque é algo... E aparte que é moi bonito, porque son persoas diferentes. Totalmente. Que nos pasa, nos probablemente. O sea, ti xa cambias o xeito de moverte, igual que eu cando falamos unha lingua ou outra. Entón, para min o máis bonito é ver que no momento... É dicir, moitos deles, cando chegan aquí, pois chegan ao millor de adolescentes, non? Viñan cun galego de casa, un español con millor moitos deles xa non falaban, non? O sea, os que viñan do rural, o mellor viñan única e exclusivamente falando galego, non? Chegan aquí e adaptanse ao inglés. E o español que aprenden ou que acaban falando é como unha mezcla de todo. Bueno, isto son teorías propias, non estou falando pero ten moito sentido. Propia teoría de por que falan tan bonito. Tan bonito, sí. É que é fermosísimo e sí que coido que temos nós tamén un pouco a tendencia, pois porque estamos nun país estranxeiro, pois acabar falando pois español ou o que sexa, ten que tamén ser como unha decisión persoal, non? De entrar, pois cando entres ao Sevilla, se entras ao Sevilla, preguntas por Toni Míguez, que é o bartender que está ali, que leva ali, cantos anos leva Ceixo no Sevilla? 50 anos. Entralle falando galego e terás a un Toni completamente diferente que o Toni que fala español. Nos chamamos de Ceixo, porque é do pueblo do que ven. Pero sí que podería ser unha entrevista bonita. É de 60 e algo danos, pero bueno, podeche levar a outro xeito de... Bueno, pois entonces, o primeiro que vamos a intentar entrevistar vai ser a Xan, xa que o temos aquí. A ver si que este moi tímido. Bueno, vamos a intentalo, non? En algún momento. Ahora durante a comida xa acordamos os términos, pero tamén a esa, porque sí que me gustaría moito esa parte, non? De tamén ver o que dices, non? E como ese galego que se quedou aí, non? E esas conversacións que cambian todo, e gusta de moito que dices, cando falas na nosa lingua, incluso a forma de expresarse, a linguaxe corporal é diferente, non? Sí. Pois nada, Cristina, unha vez máis, moitísimas gracias. Fame, que non, pero ao final, que hora é? Eu tamén teño fame. Claro, unha cuarto, hai que comer. Díxenlle, no, isto vai levar solo media hora, pero ao final xa vamos por 50 minutos. Entonces, nada, moitísimas grazas. E moitísimas grazas tamén, Xan, por vir. A Virginia, a miña muller, tamén por estar aquí, como sempre, dando soporte. E nada, vémonos no próximo episodio de Historias Galegas en Nova York. Gracias. Chao, chao.